Por terceiro ano consecutivo e despois do éxito das edicións anteriores, volve o Bolo Fest. A cita, organizada polo Concello en colaboración con varios negocios de hostalería, busca promover os grupos e artistas locais, ao tempo que poñer en valor unha área recreativa moi próximo ao casco urbano. O que intentamos é buscar que a xente colla a súa comida se poida ir ali contaremos con pulpería, habrá un sitio de alimentación que é o Bolo Preñado, e o Bolo Fest e o Monte do Bolo. E ademais son os bolos dos grupos de música, non? Bueno, isto un pouco pensado tamén por Antón, é xente creativa que fai este cartel, que a verdade que quedou moi bonito, e dedicarlle un día a estar pois en un sitio, un espacio natural que se intentou recuperar desde fai un tempo, escoitando música dos grupos locales e darlle oportunidade a eles de que o fagan, non? Vamos con un carácter de romería urbana, aquí no centro do pueblo, debaixo dunha carballeira estupenda, e donde temos moita conciencia co tema da naturaleza, co recollida de basuras, con todo isto, que sempre é exemplar o evento en ese aspecto. Este ano os grupos convidados son un total de 8. DJ Pichi, Mori Fortis, The Cots, Sara y Majos, Thanos Anins, Onda Dagda, Flameco e Boomers. Empezarán a tocar a partir das 5 da tarde ata as 12 da noite, con variedade de estilos. Os grupos empezarán sobre as 5 da tarde hasta as 12, 12:30 da noite, e varios estilos, o sea, tocamos o grupo que teña a súa identidade, aquí se expresa coa súa música diante pois dun público casi todo de aquí de Noia local, é un ambiente moi de pueblo, é onde hai desde nenos pequenos a familias enteiras e, bueno, recollemos todo eso neste obxectivo un pouco do proxecto este. O festival terá ademais un carácter solidario, xa que todo o que se recade coa venda das entradas irá destinado íntegramente á Cruz Vermella local. Non queríamos que houbera como unha entrada simbólica, que non fora unha entrada a uso, sino que fora algo simbólico e que fora pois para que unha asociación como é a Cruz Vermella pois recaude uns fondos, non? E así vemos que o ano pasado, fai 2 anos, pois tuvo boa repercusión, tanto de xente como de recaudación. As entradas anticipadas xa están á venda e podense adquirir xa por tan só 2 euros no Fina Estampa, no Jaratuxe e no Manduca. Ese día en taquilla terán un prezo de 3 euros.